Centos de persoas deronse cita nesta xornada festiva en Noia para desfrutar dun dos espectáculos tradicionais máis destacados do San Marcos. A Feira de Maquinaria Agrícola atraeu a veciños e profesionais de toda a comarca e mesmo doutros puntos de Galicia, interesados en coñecer as últimas novidades dun sector con tanto peso na comunidade. Cousas novas, non? Hai que mirar cousas novas. Por iso que fai falta maquinaria, porque xa hai moita cada vez. Os ser non máis vellos, fai falta maquinaria nova. Todo vai de acordo ás condicións que ten cada unha e o precio pois vai de acordo un pouco. É o que lle estaba falando, é pequeniña, pero o pequeniño tamén é caro a veces. Porque vai todo moi comprimido. Pois sí, alguna me está gustando. Veremos a ver si convenzo a la paisana. Ás 10 da mañá iniciáronse tamén os distintos concursos e exhibicións da Feira Cabalar, na que participaron máis dun 100 de animais. Mentres en San Lázaro se desenvolvían todas estas actividades, a Igrexa de Santa Cristina de Barro converteuse noutro dos epicentros das festas, coa misa solemne e posterior procesión na honra de San Marcos. O bo tempo acompañou a comitiva, que percorreu as principais rúas ata o casco da vila. Durante toda a xornada desenvolvéronse tamén xogos populares pros máis cativos, así como un mercado tradicional no Curro. As celebracións chegan a súa fin esta mesma noite coa actuación estelar da Orquestra París de Noia.